A alcaldesa de Ribeira trasladou ao IGUS que o Concello está interesado en contar con vivenda pública. Tamén destacou o interese do goberno local en avanzar nos 3 proxectos cos que ten convenio coa entidade. Avanzar en proxectos prioritarios para Ribeira e contar con novas iniciativas no Concello. Estas serán as liñas nas que afondou a alcaldesa de Ribeira, María San Pedro, na reunión de traballo que mantivo co director xeral do Instituto Galego de Vivenda e Solo, Heriberto García. Na xuntanza tratouse a posibilidade de que a localidade poida acoller o desenvolvemento de vivenda pública protexida. Sabemos que a Xunta de Galicia está levando a cabo unha política moi intensa no que é a posta a disposición de vivendas públicas prácticamente en todos os concellos en todo o mapa territorial de Galicia e, polo tanto, en Ribeira tamén temos ese interese de que poida haber posibilidades de que aquí contemos con esa inversión, esas vivendas públicas, porque, como ben saben, na actualidade creo que o problema de acceso á vivenda é un dos problemas que máis preocupan a veciñanza non só de Ribeira, sino a veciñanza en xeral, polas problemáticas que hai para poder acceder a unha vivenda non só polo tema económico, sino tamén pola pouca disponibilidade que hai de vivenda baleira e iso ven tamén un pouco a colación do que é a posta en marcha e o incremento de vivenda turística. San Pedro amosou o interese do Concello por coñecer a situación de 3 proxectos nos que hai convenio co IGUS, enmarcados no Fondo de Cooperación e Financiamento para a Rehabilitación e Conservación de municipios de menos de 50.000 habitantes. O primeiro, o proxecto asinado no 2022 e que afecta a contorna de Romero Ortiz. Convenio que está en gran parte executado, pero todavía queda unha parte por invertir e, polo tanto, vamos a buscar a mellora dese espacio, desa placiña que quedou entre casas para mellorar todavía e poder dar por finalizado todos esos cartos que temos no convenio. Pero logo atopámonos con un convenio de aproximadamente €500.000 que estaba tamén previsto para a famosa curva da Muiñeira, en Carreira, e que durante esta legislatura non se tocou. Polo que sinala que ainda quedan máis de €400.000 disponibles dese convenio. Por iso traballarán para darlle saída e executar ese investimento. Ver cales poden ser os pasos a seguir para a inversión deses cartos e a mellora do entorno da curva da Muiñeira e como vamos a poder mellorar e suavizar esa curva que, como todos coñecedes, é un lastre para a parroquia, posto que tamén por aí hai unha cantidade bastante importante de camións que van ás fábricas de couso, etcétera, etcétera. Por lo tanto, imos traballar tamén esa liña. E tamén noutro proxecto relevante para o Concello, a construción da nova biblioteca municipal na Casa Gran Sol, convenio co IGUS próximo aos €900.000. Unha infraestructura que no ano 2023 o goberno, naquele momento, de Luís Pérez Barral, colleu cunha obra feita, axudicada e replanteada para poder empezar, e que lonxe de poñer todas as ferramentas municipais para que se pudera levar a cabo esa obra, o único que se puxeron foron atrancos. Como sabedes, resultado de todo aquilo, a día de hoxe non temos nin biblioteca, nin temos proxecto, nin temos licitación, nin temos absolutamente nada. Perdeuse tamén o que era a segunda anualidade desa subvención, dese importe, que eran aproximadamente uns €390.000. Estamos a falar desa pérdida da anualidade. E, polo tanto, neste momento atopámonos con esos casi €900.000 para unha obra que no seu momento costaba €1.100.000. Pero que apunta que 3 anos despois terá un incremento no seu custe. San Pedro afirma que o goberno está a traballar para actualizar o proxecto da nova biblioteca. Poder buscar a financiación suficiente para que con este convenio do IGUS poidamos poñer en marcha unha infraestructura que creo que é valiosísima para o noso Concello, para a xente xoven, para a xente maior, para aunar o que son tamén servicios e para poder dar un servicio de calidade a toda a xente que é usuaria da biblioteca. A alcaldesa ribeirense agradeceu a boa disposición amosada polo IGUS para colaborar co Concello.